Que David, que emotiva foi onte a túa despedida no pleno? A verdade é que creo que é significativa da enorme pegada que deixas no noso concello despois de todos estes anos de traballo intenso. Sí, a vida son ciclos, e o meu ciclo na política local remata aquí, despois de máis de 12 anos de traballo no concello, 8 deles no goberno municipal, e queda agora un equipo liderado por ti, moi consolidado, con experiencia. Estou convencido de que vai a funcionar todo moi ben. Sí, de feito, eu quería aproveitar para darche as grazas pola aprendizaxe destes anos e teño tamén que recoñecer que se no seu momento me decidín a dar o paso de unirme ao Bloque Nacionalista Galego de Ames, pois foi esa seguridade que me transmitiches e esa ilusión a que me fixo tomar a decisión. Vas a facelo genial, coñeces o concello, és daqui, estudaches aquí, coñécete moita xente, tes a experiencia tamén do traballo de goberno e ademais un equipo que xa está rodado, que ten tamén experiencia e que está cohesionado e unido. Estou convencido de que vas a liderar un proxecto transformador de cara ao ano 2027. Estou convencido de que non vos ides a librar de min, seguirei aí para o que precisedes. Eu agardo que sexa así, ti tamén serás partícipe e eu espero que sexamos a alternativa de esquerdas que nas vindeiras eleccións do ano 2027 pois lidere o cambio de goberno no noso concello. Non teño a máis mínima dúbida, así vai ser.